Ola, que tal? Quería desexarvos un moi feliz Día dos Museos 2022 e que sempre apoiedes os nosos museos e o seu persoal. Un saúdo. Pois, no Día Internacional dos Museos, moitísimos parabéns para o Museo de Pontevedra. Eu creo que moito que celebrar temos. A memoria, o que nos une, a nosa cultura, moito deso que nos fai ser quen somos está aí dentro das portas do Museo de Pontevedra. Así que, no Día Internacional dos Museos, bueno, pois celebraremoslo volvendo a casa. Nos vemos no museo. Para moitos de nós, o Museo de Pontevedra é un territorio da infancia, porque ali descubríamos o mundo, íamoslo visitar os domingos, compartíamos aquelas salas dos navegantes e as salas de arqueoloxía e o tesouro de Agolada. O Museo de Pontevedra forma parte da nosa crónica de infancia e os museos son ese patrimonio, esa memoria histórica de todos nós que debemos cuidar, valorar e conseguir que a xente os visite e participe neles. Parabéns aos museos e parabéns especialmente ao Museo de Pontevedra. O día 18 de maio celebranse en todo o mundo o Día Internacional dos Museos. Os museos son casas da cultura. Alí atesórase patrimonio material e inmaterial, atesórase o corazón da cultura. E nós, na provincia de Pontevedra, temos a sorte de ter moitos museos en moitos lugares da provincia e a Deputación de Pontevedra ten o museo máis importante de Galicia, o Museo de Pontevedra. Neste día queremos animar a xente a que apodérese dos museos, que os faga seus, que os visite, que os ame, que os coide, porque ali reside todo aquilo que levamos séculos construindo. Nos, para este Día Internacional dos Museos, temos moitas actividades diferentes, música, visitas, posta en valor de todo este grande patrimonio. A humanidade non sería nada se non tivera museos que atesouraran todo eso que vimos construindo. Así que celebremos os museos, celebremos a nosa cultura, celebremos o noso patrimonio que vive aquí, que vive nos museos. Xa está. Xa estamos. Ahí. Bueno, pois, moitos parabéns aquí dende... Onde estamos? Estamos en Villena do Bolo, aquí a vista do río detrás. Viñemos dar unha voltiña. Moitos parabéns ao Museo de Pontevedra. Que é o noso museo, que queremoslo moito. Que o Día dos Museos, claro. Un bicazo enorme. Queremoslos. Pois no Día dos Museos eu quixera mandar unha felicitación moi especial ao Museo Provincial de Pontevedra, porque ali tiven a sorte de poder ser guía por un día. Lembro con moitísimo agarimo aquela xornada na que puiden compartir co público as obras dos artistas que máis me gustaban. E tamén teño unha relación como especial con ese edificio porque está ubicado nun dos espazos da miña infancia. Así que feliz día e longa vida ao museo. En estes momentos o Museo de Pontevedra ten en marcha dous proxectos que son do máis ambiciosos que van a supoñer un antes ou despois, que van a transformar e crear un futuro, que son, bueno, a rehabilitación dos edificios centrais originarios do museo é Santa Clara, non? Entón, o Museo de Pontevedra, que é o máis importante de Galicia, con distancia, pois, con este salto de espazos e de calidade, de patrimonio, pois vai a facer unha conmemoración do Día Mundial dos Museos a altura do que todos desexamos, non? Que é un despegue do Museo de Pontevedra. Se che gustan os tesouros e os segredos de descubrir, o Museo de Pontevedra é o sitio para ti. Moitos parabéns. Ola, son David Salvado e quero mandar as miñas felicitacións ao museo que máis coñezo, que é o museo da miña cidade, o Museo de Pontevedra. Convido-vos todos a que vayades, todos e todas e todes, a que vayades a visitalo e comprobedes o poder do museo. Moitos bicos e parabéns polo vos traballo. ¡Feliz
Hoy, día 18, como sabéis, es el Día de los Museos, ¿vale? Y en Pontevedra tenemos la suerte de tener uno de los más importantes, de los más bonitos. Nunca dejéis de visitar Pontevedra y pasar por este museo, porque el poder de los museos es el poder de la cultura. Parabéns por esas jornadas abertas no Día Internacional dos Museos. E máis ainda o Museo de Pontevedra, un museo sobranceiro que leva moitos anos traballando en pro do arte galego. Parabéns ao Museo de Pontevedra neste Día dos Museos, parabéns ás traballadoras e traballadores do Museo de Pontevedra, parabéns aos artistas que fixeron e fan posible o Museo de Pontevedra. Creo que é unha das maiores xoias que temos na cidade, creo que ese legado é un legado que poucas cidades teñen. Hai que cuidarlo, hai que guardalo, hai que vixilalo, hai que facelo crecer e, por suposto, hai que estar sempre orgulloso dele. Días dos museos deben de ser todos os días, especialmente os sábados e os domingos, cando o ser humano busca lecer e pode facelo sendo máis que espectador, autor, actor dentro do propio museo, indagando e sendo arqueólogo, mirando e enxergando que poñer os cinco sentidos máis a cultura que un ten sobre os artefactos e contextualizalos nun espacio e nun tempo, para concluir que a mellor lección que pode aportar o museo é coñecer para querer, para defender ese gran legado construído a través do tempo, que é a liberdade, a paz e a igualdade, non? A veces, por non coñecer os museos, esas universidades abertas, caemos no pecado de tropezar na mesma pedra e repetir os mesmos vicios. Os museos, sempre como as boticas, con horario permanente e dando solucións. Solucións esa cultura que non debe estar reducida a días, nin a actos, nin a clásicos universales. A cultura é o que levamos posto. Neste Día Internacional dos Museos, quero aproveitar para felicitar ao Museo de Pontevedra pola súa longa trayectoria. Todavía lembro cando hai xa máis de 35 anos acudín por primeira vez a esta institución acompañada do meu pai, pois coa vontade de aprender e tamén de emprender unha carreira profesional no ámbito da arqueoloxía. Hoxe en día, pois boa parte do persoal do museo forma parte da miña biografía, pero tamén pode ser parte da vosa trayectoria vital se vos achegades con intención de aprender, de emprender e tamén de disfrutar. A forza máis importante dos museos son as persoas, así que aproveito para felicitar ao museo, pero tamén para felicitarvos a todos vos, porque constituídes a materia máis importante da que este museo está feito. Unha aperta. E felicidades, parabéns. Hola, amigas e amigos do Museo de Pontevedra, son Abraham Cupeiro. Hoxe mandovos un saúdo dende aquí, dende Hamburgo, nunha xira que me atopo ca Cámara de Chambre Orquesta, desexándovos os moitos éxitos e a seguir traballando por descubrir todo o noso patrimonio. Unha aperta. No Día Internacional dos Museos, o Museo de Pontevedra amosa dende hai un tempo unha nova forma de entender o que un contedor de patrimonio e de historia ten que facer. Ese fío conductor que nos traslada do pasado ao futuro. Por lo tanto, son tempos tamén de innovar, tempos de amosar a cidadanía, que hai outras formas de entender a actividade museística. Quero felicitaros en o Día dos Museos, o Museo Provincial de Pontevedra, e animarvos a todos e todas a que gocedes non só hoxe, senón todos os días, da nosa cultura. Parabéns. Noraboa, Museo de Pontevedra, no Día dos Museos. O poder dos museos. O poder de cada espectador facer coa súa visita un museo novo cada día. O Museo de Pontevedra é o teu museo. Descúbreo, coñéceo e gózao.
Quero felicitar o Museo de Pontevedra neste Día Internacional dos Museos do ano 2022. O lema deste ano, o poder dos museos, incide enormemente nese papel de ventá aberta a coñecemento e a cultura que teñen os museos. Forza e parabéns! Neste Día dos Museos, desexolle ao Museo de Pontevedra, o museo da nosa cidade, innovación, vanguardismo, cosmopolitismo e acertos. Como diría o noso inmortal Cunqueiro, mil primaveras máis para o Museo de Pontevedra. O poder do museo, convidarnos a mirar co corpo inteiro. Celebramos o Día Internacional dos Museos e é unha celebración que non debemos esquecer, que debemos achegala a xente, que debemos facer partícipe dela a xente nova, sobre todo, aqueles que están en formación, aqueles que necesitan e teñen que saber o que fixeron a xente que os antecedeu, a xente que traballou para a arte, que traballou pola cultura, que traballou polo seu país, porque os museos son esos lugares máis que contenedores, máis que garaxes de anticuallas, é o lugar en donde está a nosa historia non pechada, sino aberta. Está aberta porque está para todos, para ser contemplada, para ser estudada, para ser valorada e para ser entendida. Por eso é tan importante hoxe ter este recordatorio e que esta celebración sirva precisamente para eso. Museos é o poder que ten o pensamento, a arte, a creación. Ese espazo de liberdade que ten o ser humano que crea unha sociedade libre, unha sociedade onde a utopía é posible. O museo recolle o pasado fundamental, presente e, sobre todo, o futuro. É a radiación hacia un futuro que ten que ter un espazo de liberdade, un espazo de creación libre. Ese é o poder fundamental do pensamento do ser humano. Desde el Pontevedra, felicitamos ao Museo de Pontevedra en el Día Internacional de los Museos. ¡Felicidades! Me sumo a las celebraciones que en el día de hoy, 18 de mayo, se están produciendo en todo el mundo con motivo del Día Internacional de los Museos. Y la mejor forma de celebrarlo es invitar al público que asista y participe en las actividades y programas de los museos de su ciudad.